quiero agradecer a Alberto y a Tío por la presentación, y quiero agradecer al Concello de Curtis, por supuesto, por contar conmigo y por darme esta oportunidad, porque al final es una oportunidad de estar aquí y poder contar a mi experiencia y compartirla con mi vida, ¿no? Que al final es lo que me gustó de vivir aquí, ¿no? Pois a verdade é que cando me propuxeron fixeme moita ilusión de poder contar o meu proxecto e nada, cando empecé a preparar, cando empecé a pensar que vou decir, porque bueno, na verdade eu sou unha persoa que me tirei a piscina e bueno, foi unha aventura, ¿no? E pensei que era para mí o emprender, ¿no? Pero para mí o emprender significa un proxecto de vida. Significa que tens que estar constantemente construindo e creando, é como un continuo, ¿no? Entonces, cando cheguei a esta conclusión, dime conta de que durante toda a miña vida como que tuve un modus operandi, ¿no? Sempre supe que non quería, pero non sabía o que quería. Entonces, bueno, era importante, ¿no? Por lo menos había algo. E sabía que o que quería iba a salir, iba a aparecer, porque cando vas construindo, cando vas vivindo, vas dando conta dos objetivos que buscas, ¿no? Entonces esta é un pouco a miña o que quero que se entenda da miña experiencia, que todo se vai pouco a pouco e que todo vamos conseguindo o que desexamos, ¿no? Parece moi idílico, ahora todo estou dicindo, non foi tan fácil. Quero contextualizar un poquinho a miña historia. Vou falar da miña, claro, eu sou un experto de min, pero tamén creo que moita xente se pode identificar coas miñas vivencias, ¿no? Bueno, nacín aquí en Cuntis, fun aquí á escola, e aquí está a miña familia. Teño antecedentes de mulleres moi bravas na miña casa, se coñecedes a miña abuela, unha muller con unha personalidade e unha potencia importante, a abuela da cova cinco fillos, bueno, quero dicir, que teño modelos de mulleres empoderadas, moi empoderadas, sí. Bueno, contarvos que durante a miña infancia o deporte para mí foi fundamental, axudoume moito a disciplina, a ter objetivos, a traballar para algo, ¿no? Eu entendía así o deporte como unha meta. Bueno, despois, bueno, a etapa escolar, o deporte, moi importante, ven a época do instituto, ¿no? Das eleccións, das dudas. Aí tens que decidir o que queres facer na túa vida. E iso é unha decisión que me parece que é unha edad moi complicada para ainda saber o que se quere, a línea que vos quero transmitir, ¿no? Eu non sabía o que quería, pero sí que empezaba a saber o que non quería. Non quería, por exemplo, o que vos decía do deporte. Eu fui moi apasionada do deporte, encantábame. E sempre dicía, eu quero ser facer INEF, quero ser curso de educación física. Eso é o que me move, o que me inspira, me motiva, sí. Pero cheguei a esa hora de decidir e dixe, eu miraba os meus modelos que tiña, eu miraba os meus adestradores, miraba a xente que tiña o meu redor, eu non había satisfeita, eu non... Dicía, non quero iso para min, eu non sei se é o que me apetece cando teña 40 anos e estar aquí na piscina moitas horas, bueno, o que me dicía o que estaba ao meu alrededor, ¿no? Entón, pues, decidí non facer eso que tanto me gustaba, porque foi unha decisión moi dura para min tamén, ¿no? Entón, tamén comentar que o contexto sociopolítico e sociocultural desos momentos tiña moita influencia, porque foi os movimentos de Nunca Máis, non a guerra, quero dicir, que nos removeu a nosa xeración moitísimo, ¿no? Esa necesidade de transmitir, de querer decir o que nos pasa con pancartas, con manifestacións, con poemas, con... Bueno, tiñamos esa necesidade de decir que os novos tamén estábamos moi implicados no que estaba nesa situación, desde a nosa posición, claro, quero dicir, de adolescentes e de querer compartir tamén os nosos pensamentos. Entón, claro, aí empezan moitísimas dúdas, bueno, que te apetece? Bueno, pues pensei en xornalismo, en audiovisuais, pero bueno, tamén decir que eu académicamente non era unha lumbrera, quero dicir,
Non tiña unha capacidade intelectual como mellor outra persona. O que pasa é que o sorte que eu tuve é que era unha traballadora. E o traballo, o traballo e o traballo sempre me levou onde eu quería, ¿no? Entón, eu sabía que esas carreiras que tiñan unhas notas tan altas non iba a poder acceder, ¿no? Entón, bueno, loca perdida, de non saber o que quere facer, gracias, teño sorte tamén de que está meu pai. Me coñece moi ben e me estaba moi preocupado porque me veía moi intranquila. Entón, dixo, mira, Ceci, esta carreira, terapia ocupacional, mira, a ver se te interesa, tal. Bueno, eu tenho unhas ferramentas de mirar se me interesaba, se me interesaba, e dixo, bueno, pois o mellor é o meu. E non a coñecía, porque, bueno, entendo que unha porcentaxe da población moi grande que non a conoce, non? E, bueno, ahora tirei unha piscina. Outra vez. Bueno, eso, os primeiros anos o primeiro ano non sabes nin o que estás facendo, pero bueno, pois gustoume moitísimo, ¿no? Esos anos da universidade tamén precioso, a filosofía do académico, ¿no? A teoría, bueno, unha cousa estupenda. Pero ven a realidade, que é o traballo. Acabas a esa etapa, empezas a traballar. Ese traballo é un choque importante, porque enfrentaste a xefes, enfrentaste a compañeros e compañeiras, a responsabilidades, a normas, bueno, foi algo importante. E, bueno, eu, claro, traballaba sin había traballo, que eran os adultos, que a mí me gustaba moitísimo, porque vos digo, a miña profesión me encanta. Pero o mundo dos nenos sempre me chamaron moitísimo a atención. E a verdade, na carreira non tuve a posibilidade de ter contacto con eles, non? Entón, apareceu unha oportunidade que foi unha beca da Universidade da Coruña de ir a outro país a facer unha práctica profesional. E ali me fun. Eu non sabía, é un inglés malísimo, fatal. Tiña que facer un examen en inglés, tiña que facer un examen de portugués porque era o país que eu quería ir e tiña que facer unha entrevista personal. Os dous exámenes eu creo que suspendí, bueno, seguro. Pero a entrevista personal convencí de que tiña que ir. Non se quedou moi remedio que coller. E a Lisboa dixen esta miña oportunidade de traballar con nenos tutorizada dende o respeto que me daban os nenos porque é unha responsabilidade moi grande. Eu non me veía preparada de coller un traballo que tuvera que traballar con nenos polo que supoñía. E foi o momento, ¿no? De ese contacto, de decir, bueno, este é o que me gusta tamén, ¿no? Bueno, a beca, moi bonito, unha experiencia estupenda, pero volvemos para aquí, outra vez, a enfrentarse o traballo, a realidade que tiña aquí. E o ámbito nos que... No, o traballo onde había, ¿no? Os ámbitos no que traballei foi na psiquiatría, con personas con diversidade funcional e intelectual, bueno, é un traballo moi bonito, con adultos e moi vocacional. O que non me gustou desta experiencia foi que a veces confunde o vocacional e a dedicación e a calidad que queres facer no traballo non se diferencia a veces da profesionalidade, non? Na nosa carreira somos 1% de homes e o resto somos mulleres todas. E dá moita rabia que os homes na nosa profesión teñen unha... non sei se é correcto, unha discriminación positiva. Eles teñen os cargos de poder. Eles teñen esa profesionalidade que eu demandaba ya daba a eles. E dá moita rabia porque eu estudaba con eles e sabía que a nivel de calidade humana, a nivel de calidade... Bueno, quero dicir que non ten que ver, pero quero dicir que joa, que me daba rabia porque miraba que había outra xente que era moi boa e a eles lle daban un poder de buen profesional que non me gustaba, non? Entón, eu estaba nun sistema era inconformista, o sea, eu non digo que non se fagan mal as cousas, nin ese sistema de protocolos, dos centros e todo eso, pero eu non me sentía, eu tiña moitas inquietudes e non era o meu, había que facer algo. Entón, bueno, empecé a ter a idea, ¿no? de facer algo. Pero facer algo, o sea,
tiña esa idea, porque eu, gracias, teño modelos, mi amiña, eu estou aquí, pero podía estar a miña irmá, Sara, que ten máster en, ser emprendedora e de todo, bueno, moito máis que a miña, é unha muller que, ten, esa sí que está empoderada. E a miña prima Elena, tamén, unha muller emprendedora e tal. Bueno, tiña todo moito, tiña moito risco en emprender. Era un momento de crise, ¿no? Todo o mundo falaba con compañeros, eu quero facer, eu quero montar, porque eu quero facer as cousas a miña maneira, eu quero dedicarlle o tempo que eu queira, eu quero tratar as familias, bueno. Pero incluso os compañeros meus de profesión dicen, pero tú, que vas a facer? Que este momento é moi complicado. Bueno, eu miraba todo dificultades, había moitos medos, todos son trabas e un montón de preguntas. E despois, como vou facer unha centro propio dunha profesión que nin siquiera se sabe o que é. Era ainda todavía máis arriscado, ¿no? E bueno, nada, todo surgiu desas inquietudes, desa inconformidade e todo, pois montamos Sentire, pero Sentire foi fixo tamén con unha socia, ¿no? Que tamén é moi importante nesta parte, e foi de unha, eu son impulsiva e cando digo algo fago e xa está, e tiro para adiante, ¿no? E chamei e dixen, mira, temos que facer algo porque tal, e ela escoitoume e tal. Pasaron uns meses e chamoume ela. Es que esas dúas chamadas foron importantísimas, claro, non sabía. E digo, estás segura de que queres facelo? E digo, sí, estou segurísima. E veña, vamos a poder. Bueno, entonces, coa dificultade que era crear un centro que non se sabía o que era, bueno, pois ali nos convertimos. Eu quería tamén explicar un poquinho que é a miña profesión, porque eu entendo que desconhecía incluso a xente que máis cercana a mí, a veces ten dificultades de explicar o que fago, ¿no? Entonces, a terapia ocupacional é unha profesión sociosanitaria, o noso objetivo é fomentar que as persoas participen e sean autónomas e funcionais en todas as actividades da súa vida diaria, ¿no? Isto é unha definición moi amplia e imaginar que hai un montón de... hai moitos sectores, moitas áreas en xeriatría e psiquiatría e, bueno, pediatría. No, lo que a mí me compete actualmente é a parte da pediatría e dedicámonos a traballar desde o desenvolvemento dos nenos na base do seu desenvolvemento, ¿no? Que é a parte sensoriomotora, para que as súas ocupacións, que desde o gateo, desde mamar, desde cambiar de posición, desde control de esfínteres, hasta xa sitios máis complexos como son os escolares, ¿no? Bueno, pois iso que nos encargamos nos no, en sentido, en o noso traballo. Utilizamos unha metodoloxía que é moi interesante, que se chama integración sensorial. E a verdade é que a forma de facer esta terapia é moi dinámica para os nenos e non a sinten como algo terapéutico. Entenderá como un xogo. Entonces, é moi bonito ver como conseguimos esos objetivos terapéuticos a través da súa ocupación fundamental do neno, que é o xogo, ¿no? Bueno, ahora xa sabedes que é terapia funcional, non hai dúbida. Bueno, ante todo isto, foron esas dúas semanas telefónicas, ¿no? Decidimos que sí, que íbamos a facer. Por que non? Aquí, tiña que ser aquí en Galicia, decidimos que fora na cidade de Pontevedra. Nos Estados Unidos, a profesión da terapia ocupacional é unha das máis valoradas a nivel sanitario, incluso. Entonces, bueno, tiñamos que traelo. É xa unha dedicación a nosa profesión que tanto nos gusta, ¿no? Entonces empezamos a preguntar en moitísimas organizacións, administración, pero fuera era un caos, non? Cada persona nos decía unha cosa diferente, non éramos capaces de encamiñar nada, bueno, moi complicado. Entonces, madre mía. Vale. Bueno, pois fixemos no Concello de Pontevedra se dio a oportunidade do Plan Berea, que era un proxecto do Concello onde te asesoraban en todo o proceso de creación dunha empresa. Teño que nombrar a esta muller, a María Enfileira, porque foi a que nos axudou moitísimo, ¿no? Teño os vídeos, pero xa non os pongo. Non pasa nada.
Bueno, entonces, bueno, comentarvos que esto es aparte, bueno, bonita, que o Plan Berea nos ayudó a encaminar, a poñer as primeiras pedras no camiño, ¿no? Y a partir de ahí, bueno, é como un parto, ¿no? Tens que te soneno e agora tens que sacalo adiante. Tuvimos moitas dificultades. Poño a fotografía esta da señora maior porque sempre digo que estos primeiros meses de creación do proxecto eu perdín anos de vida porque foran moitas pedras no camiño, ¿no? Todo era novo, todos os pasos que dabas tiñas medos, a burocracia é super complicada, na administración tratarnos bastante mal, puño a palabra prexuizo aí porque vos poñer un ejemplo, íbamos a buscar o local para alugar, para facer o sentir, e nos decían, ay, mira, a palabra que dixo Rosa, de niña, mira que os negocios ahora ábrense, pero tamén se pechan, ¿eh? Non vos metades a ver si este local é moi grande, a ver si... Bueno, escoitar moito eso. Ir a administración, a facenda e tamén o trato que me dan, non sei se por a miña apariencia mellor que, bueno, intento ser agradable, educada e empática, pero se for un home con traxe, o mellor non me falaba da mesma forma, ¿no? Entonces, bueno, moitísimas dificultades coas axudas, se cumplías un requisito, non valía para outra, bueno, ya non tens ninguna axuda, e despois que isto nace de moito traballo e de sacrificio de combinar traballos, isto non é deixar todo para facer isto, tens que seguir traballando para comer, para pagar o aluguer e salir adiante. Entonces, moitas horas de traballo. E nada, que é moi duro, pero que ao final todo se fai realidade, ninguén dixo que fora a ser fácil, ¿no? Entonces, nada, moitas gracias e... Estamos aí centrados e tal. Bueno, é verdad que eu estudei, non acabei a carreira, por motivos personales, tuve un neno, plantei aí. Nada, despois vinme en que quería volver a traballar. Tiñamos un local comercial que era familiar. Entón dixemos, bueno, que podemos montar? Entón, se me nome máis eu, pensamos na zapatería, porque encantan os seus zapatos. Pero ainda non tiñamos moi claro. Entón, fomos a feiras, a Madrid, a ver que nos encontrábamos. E, bueno, aí xa, como que empezamos a coller números, a decidir un pouco e tal. Pero, bueno, a verdade é que costou moi traballo, porque non é só mirar que marca escollo, como chego a cada representante, despois veste ali que compra fago, porque non sei como vender, non sei o que necesito. Foi un pouco complicado, pero, bueno, fomos salindo. Escoitando a experiencia dela, eu, por exemplo, non vi que me trataran diferente, ni mal, ni me encontrabas nese sentido. O sea, non... Podía ser que si, o mellor, por ser novata, ou, por exemplo, eu cheguei a IFEMA, fun en setembro, estaba todo posto de verán. Entón, sempre me miraban, pero si non inverno, porque está posto de verán. Entón, si notei que eles me miraban, que esta non se entera de nada, sabes? Pero non por ser muller, ou ser homo, por iso nunca me senti discriminada, ni nada. E nada, despois penso que unha parte que si nos falta é que si ti coles unha asesoría, pero non hai nadie realmente que entenda, porque cada negocio é un mundo e cada cousa funciona diferente. E non creo que haxe nadie que te guíe por aquí ou deberías facelo así. Creo que eso, eu son impulsiva tamén como ela, e moitas veces tireime con que pasar. Pero si me gustaría que ao mellor esa parte existise, e si persoas con certa experiencia puderan guiarte un pouco. Despois, nada, penso que todo o mundo debería intentar o que quere, que si non sai, non sai, non é unha vergonza ni para nada, é mellor arrepentirse de haber intentado que non funcionara, que non haber intentado, moito máis, non sei. E despois, o de Cucova, bueno, falei antes que vamos tomar o café, que me tocou así por sorteo.
Sí, porque cada catrarnos así, pues sortea, si non me... Bueno, tampouco hai moita xente que se quere poñer na diante. A verdade é que a asociación está moi ben, porque intentamos fomentar o pequeno comercio, xa que, a ver, é unha vila pequena, ao final, pues, sempre eu comentaba a eles que o meu ámbito é bastante complicado, porque, claro, xente quere xe variedade, quere que teñas, pero realmente todo o que hai por detrás e todo o que hai que invertir é moi complicado. Entonces, cando estás nunha cidade que che pasan miles de persoas pola porta, pois pues, é fácil, pero en povos pequenos non. Entonces nós pues, facemos campañas, facemos reunións, pois pues, pues, agora facemos unha noite especial en Puntis, non? Entonces sacamos cartelería, anuncios en radio, e intentamos tamén algúnas veces pues, que o concello nos bote unha man pues, con certas cousas. Agora, por exemplo, vamos facer para este ano novo unhas bolsas, como están co de bolsas reciclables e non o plástico. Pois o Ayuntamiento puxo axuda para que, bueno, saquemos unha tanda de bolsas para todos os comercios e darlos a xente como regalo. E nada, reunións, a verdade, son... non é que teña moito éxito, porque, bueno, a maioría de xente que ten negocios nesta vila é maior, entonces tampouco entran, deve ser que xa están cansados, sabes, de tantos anos e tal, e non entran, pois, a estas campañas Black Friday, como yo sabes, estás 12, e eles... No, sabes? Entón é moi complicado ponerse de acordo, e que, bueno, despois hai outras cousas que si sí participamos todos, como facemos sorteos, intentamos premiar a xente, non? Que veña aquí. E nada. Hasta aí. Sí, todo pregunta.